Puebla e Cabo de Cruz firman un doblete no territorial norte de Traineriñas. O Náutico Boiro e Rianxo tampouco faltaron nos podios nesta cita. Esta fin de semana a Pobra do Caramiñal volveu a desfrutar da emoción do remo. Nesta ocasión foi a quenda do Campeonato Territorial Norte de Traineriñas, no que os equipos da comarca amosaron o seu dominio. Os anfitrións e Cabo da Cruz firmaron un dobrete, confirmando o seu bo estado de forma. A competición, que se celebrou o domingo nas augas que bañan o Porto Pobrense, arrancou coa disputa da proba do cadete feminino e o triunfo quedou no Barbanza. O Náutico de Boiro non deu opcións aos seus rivais e rematou primeiro cunha vantaxe de 15 segundos co segundo Puebla e Cabo de Cruz completou o podio. No cadete masculino o triunfo quedou na casa. Os remeiros pobrenses loitaron ata o final, converténdose nos primeiros en pasar a liña de meta cunha marxe de 4 segundos con Cabo da Cruz, segundos. O podio completouno a Cabana Ferrol. As crucenses conquistaron o xuvenil feminino por diante de Rianxo, segundas. No apartado masculino, a vitoria foi para Puebla, que superou a Cabo e tamén a Urme. En absoluta feminina, as vermellas repetiron subíndose o máis alto do podio. A Cabana Ferrol entrou 16 segundos despois de Cabo e Rianxo quedou no terceiro lugar, mentres que no apartado masculino Ares foi a mellor embarcación e non tivo rivais. Cabo da Cruz entrou no segundo posto 34 segundos por detrás dos gañadores e a Cabana Ferrol foi terceira. Agora os equipos xa preparan a seguinte cita, o Campeonato Galego de Traineriñas que se celebra esta fin de semana en Cabo da Cruz.